Boas, vexamos paso a paso como solicitar as axudas ao estudo para o curso 2026-27. Precisas unha axuda cos estudos? Pois mira, é clave pedila aínda que non se saiba que se vai a estudar. Para calquera destes niveis, dende o bacharelato ata un máster, pódese pedir a bolsa. Ollo, o máis importante de todo é o prazo. Non hai excepcións, hai que presentala a tempo. Entón, como se fai? Pois todo o proceso faise por internet. Imos aló. O primeiro paso é entrar nesta web. É o punto de partida para todo, así que, atentos. Unha vez dentro, hai que buscar becas de educación, que está na esquina dereita. Despois diso, prememos en becas e ayudas e xa buscamos a nosa, a beca general. E con isto xa nos leva a sede electrónica. Aquí é onde empeza o trámite oficial. Aquí hai dúas opcións. Se xa se pediu antes, só hai que entrar. Se non, toca rexistrarse. Moi importante, o correo electrónico ten que estar activo. Todas as notificacións chegarán por aí. Un consello, antes de nada, é mellor ter todo isto preparado, así vai moito máis rápido. Cando teñamos todo a man, xa podemos comenzar a cubrir o formulario online. E agora, atención, imos coa data máis importante de todas, a que non se pode esquecer. A data límite, 18 de maio ás 3 da tarde, nin un minuto máis, que o sistema pecha. E tranquilidade, que se logo hai cambios de estudios, en setembro pódese modificar todo. Aquí temos un bo resumo gráfico de todo o que hai que saber. É moi útil. Se xorde calquera dúbida, o mellor é contactar directamente. Aquí quedan os datos. Pois xa está. Agora que está todo claro, só queda poñerse a elo. Moita sorte!